hacer un mínimo de relacións laborais e para demandar, aquí traigo unha carta tamén para o Ministerio de Industria, para a ministra Reyes Maroto, para que retome dunha vez por todas ese seguimento que fai falta desa mesa industrial e a convoque de maneira urgente, máxima hora que se ha aplazado este xuicio no que toda a plantilla teñamos moitas esperanzas de que se empezara a arrosar luz sobre toda este fraude, esta estafa, este engano que estamos sufrindo. E agora, máis que nunca, toca pois, que se establezcan pois, eses mecanismos de amparo e de protección á salida industrial para as plantas. Vamos a trasladar a subdelegada do Goberno para que o transmita ao Ministerio. Esperamos que esa convocatoria chegue o antes posible, porque máis alá de todos os procesos judiciais que están abertos, que son múltiples, hai que dar unha salida industrial e lle toca pois, a quen nos trouxo aquí, moitas veces incluso sendo nós críticos ca situación que se nos poñe encima da mesa, pero o Ministerio, como digo, da man izquierda, nos colleu da man izquierda, a Xunta de Galicia da man dereita para traernos este escenario. Este escenario a día de hoxe se contempla como un fracaso e é a Administración que nos ten que dar esa salida industrial máis alá de todo o conjunto judicial. ¿Tienen alguna razón para o aplazamento do xuicio? A ver, a razón do aplazamento do xuicio, según o que trasladan os nosos letrados, hai que recordar que aí está personado, pois, inda que leve a tutela dese xuicio, pois Comisións Obreiras, están personados todos os sindicatos ao mesmo nivel en esa demanda, e nos trasladan de que, en vista de que había problemas xa para notificar polo menos a dúas empresas pantallas que se crearon para facerse cas plantas, pois a Audiencia Nacional fixe dito público a todas as empresas. Estas empresas que estaban como desaparecidas para notificarlles ao comenzo do xuicio o día 4 de febreiro, aparecen de sorpresa na Audiencia Nacional e se personan para pedir a documentación e para pedir plazo para estudiala. Está claro de que nós, polo menos é o noso criterio, é unha artimaña que están utilizando pois, estas empresas pois, bueno, cunha praxis que non obedece ou non respeta pois, os tempos judiciais e están por eludir a responsabilidade que les vai exixir a justicia todo o posible. E se poderan levar o xuicio máis alá do 31 de xullo, seguramente forzarían esa situación. Esperamos tamén que a Audiencia Nacional tome nota deste vacile que nos están metendo as empresas, primeiro os traballadores, as traballadoras, e incluso tamén ao ámbito judicial. Se están aproveitando dunha situación que está aí, non hai máis que eso, e queda ao descoberto pois esa mala práctica das empresas, esa mala fe, ¿no? Para tratar de evitar pues, que rápidamente se acometan por responsabilidades.